Cando vostedes orden. Sí, podemos? Bueno, pois, xa me... Bos días, como sempre, pois, moitas gracias por asistir a esta habitual rolda de prensa dos venres, coa que pechamos unha semana de traballo parlamentario previa á celebración dun dos plenos, sen dúbida, máis importantes do ano, aquel no que se procederá á aprobación definitiva dos orzamentos de Galicia para 2026. Un feito que constitúe a mellor demostración dos beneficios da estabilidade política do bo goberno do que gozan Galicia e os galegos. A costume fainos considerar un mero trámite máis que ano tras ano, en tempo e forma, a Xunta conte con orzamentos renovados o 1 de xaneiro. Pero realmente se trata dunha situación que se está a converter en anormal a nivel autonómico e do goberno central. Galicia vaise convertir na primeira comunidade autónoma en aprobar os seus orzamentos para o vindeiro ano, porque xunto con Madrid e con Andalucía serán as únicas comunidades que poderán presumir de ter orzamentos para 2026 aprobados antes do 1 de xaneiro. Esta situación de privilexio que vive a nosa comunidade autónoma contrasta coa penosa e preocupante situación que vive o Goberno de España. Un executivo que leva 3 anos prorrogando os orzamentos do Estado do 2022 e o que é aínda máis alarmante cunhas contas aprobadas na anterior legislatura por un Congreso que en nada se parece ao actual na súa Constitución en unhas condicións que pouco ou nada teñen que ver coas necesidades actuais da sociedade española. Resulta intolerable que o instinto de supervivencia extrema de Pedro Sánchez teña sumido a España nunha situación crítica a nivel económico só polas súas ansias de permanecer na Moncloa baixo ese lema de que non convoco eleccións para que non goberne a dereita. Porque non é verdade que se poida gobernar sen orzamentos en contra do que nos quere facer ver o señor Sánchez. E a mellor mostra témola na ausencia total de investimentos en obra pública realizados polo Goberno de España. Eso hai que botar un vistazo ao estado no que se atopan as estradas nacionais ou a cal é o funcionamento da rede ferroviaria. E isto sin perder de vista o incumprimento de todos os compromisos asumidos a nivel europeo en materia de déficit e en materia de débeda. Unha situación moi complexa da que importantes organismos como a IREF ou o propio Banco de España veñen advertindo, polo que supón de incumprimento dos obxectivos fiscais e da necesidade de axustes urxentes na economía española. Fronte a esta preocupante situación que vive a Administración do Estado, Galicia contará cuns orzamentos aprobados en tempo e forma para que o goberno de Alfonso Rueda poida continuar co seu proxecto político construindo unha Galicia de calidade, máis social, con máis emprego e con menos cargas fiscais para as familias. Serán 14.240 millóns de euros, o orzamento máis alto da historia da comunidade galega, nos que a sanidade e a educación dos galegos se levan prácticamente 2 de cada 3 euros, que se convirten en 3 de cada 4 euros, se a estes dous ámbitos engadimos todo relacionado coas políticas sociais e co emprego. Ademais, milleiros de galegos se verán beneficiarios das novas rebaixas fiscais para os afectados pola ELA, para os afectados pola talidomida ou para os afectados polos incendios forestais do pasado verán. Ao tempo que se incrementa de 200 a 240.000 euros o límite do prezo da vivenda para poder acollerse aos tipos reducidos do imposto de transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados. E mentres Galicia dá un novo paso adiante coa aprobación dos seus orzamentos, o Goberno central volveu dar esta semana unha nova mostra do seu desprezo e discriminación a Galicia e aos galegos. Neste caso, unha vez máis, cunha decisión relacionada coa solicitude de transferencia e a gratuidade da AP9. Mentras retrasa sine die a tramitación no Congreso da proposición de lei de transferencia da AP9 a Galicia, con aquel castigo das 60 prórrogas ao prazo de presentación de emendas, ao que se sumou as emendas presentadas polos socialistas a esta proposición legislativa,
opoñéndose frontalmente á transferencia a Galicia da titularidade da AP9, ao que debemos engadir a negativa dos socialistas a tramitar na Comisión de Transportes do Congreso a constitución da ponencia para avanzar na tramitación deste texto legislativo. E mentras isto sucede no Congreso, cunha proposición de lei que foi aprobada por unanimidade neste Parlamento galego, a semana pasada coñecemos o acordo acadado polo Goberno de Pedro Sánchez co Goberno de Navarra para transferir a titularidade dos tramos da AP68 Bilbao-Zaragoza que discurren por territorio da comunidade foral. Unha nova afronta a Galicia por parte do Goberno do señor Sánchez é unha nova mostra da súa debilidade e sumisión ao que lle dicte, neste caso, o independentismo vasco. E onte mesmo, coñecemos que o Goberno de Pedro Sánchez procedeu á liberalización da peaxe nos 28,5 km de circunvalación de Alicante da AP7. Esta medida, que é exactamente a mesma que se lle nega rotundamente á AP9 galega, supón a excepción de pago das peaxes durante máis da metade da concesión desta autoestrada, que ten fixado o seu remate para o ano 2040. E, mentras tanto, os galegos e todos os usuarios da AP9 pois teremos que seguir aboando as peaxes máis caras de toda España por circular por unha autoestrada galega. E dende o Grupo Popular e desde o Goberno galego xa decimos que imos continuar loitando e traballando para que Galicia deixe de sufrir este constante menosprezo por parte de Pedro Sánchez. E para iso seguiremos buscando aliados, como fixo esta mesma semana o Goberno galego na reunión celebrada en Santiago cos representantes dos gobernos de Asturias e de Castela e León para reclamar conxuntamente o rescate á liberalización das peaxes da AP9 e da AP66. Porque xa estamos cansos. Estamos fartos de que Ménega e PSDG voten e digan unha cousa en Galicia e despois acaten sumisamente o que ordena o Goberno de Pedro Sánchez, non só coa AP9, senón co todo o que supoña un beneficio económico ou social para Galicia. O impulso do sector eólico, os proxectos industriais estratégicos como o de Altri, o abono da débeda pola prestación da dependencia e así ata un longo etcétera. E non quixera, non debo, pechar esta comparecencia sen facer algunha reflexión sobre a noticia que está a protagonizar a actualidade informativa a nivel galego e que está a ocupar tamén grandes espacios informativos nos medios de comunicación nacionais. E non falo, evidentemente, outra cousa que das denuncias e acusacións, por suposto, acoso sexual que varias mulleres presentaron contra o ata hoxe presidente da Diputación Provincial de Lugo e parece ser que todavía vai continuar sendo alcalde de Monforte, o señor don José Tomé. Non me vou a estender demasiado en este asunto, pero vou poñer en riba da mesa tres cuestións que sí que considero importantes para poñer algo de claridade en todo este asunto. En primeiro lugar, estamos expectantes por coñecer as explicacións que os máximos responsables dos socialistas galegos van a ofrecer hoxe, sobre todo relacionado con estes supostos abusos do exsecretario xeral do PSOE de Lugo. Explicacións que deberían de ser moi convincentes logo de que o máximo responsable do PSOE en Galicia e a súa segundo de a bordo estiveran totalmente desaparecidos e en silencio dende a noite do pasado martes en que se deu a coñecer estas informacións. Case 3 días completos de silencio absoluto. A pesar das informacións que se coñecían a través dos medios de comunicación de que na cúpula socialista en Galicia eran perfectamente coñecedores das denuncias presentadas polas mulleres acosadas, tanto a través da canle interna do propio partido como a nivel persoal. Pero esta circunstancia non os levou a adoptar as medidas necesarias para afrontar este grave problema e, segundo coñecemos hoxe tamén, incluso intentaron negociar coas afectadas para que se retiraran as súas acusacións. O que este repugnante caso de acoso machista demanda é unha actuación contundente por parte dos responsables socialistas, que dende logo non é compatible con esconderse 3 días sen dar a cara e aprobando con nocturnidade, alevosía e un certo recochineo
un decálogo que pon negro sobre branco o que xa tiña que ter feito o PSDG dende o primeiro momento en que coñeceron os feitos denunciados polas mulleres agredidas. En segundo lugar, non podemos esquecer a quen é un actor principal en todo este embrollo e que parece que intenta sair impune e eludir as súas responsabilidades. E falo do BNG, o gran aliado do PSOE en Galicia, que neste caso concreto, compañeiro de goberno de José Tomé na Deputación de Lugo. De pouco serven aspaventos e verbas sonoras que tan do gusto da señora Pontón son, se despois segue da man do señor Tomé gobernando na Deputación de Lugo, porque o que está claro ata este momento é que o señor Tomé vai conservar a súa condición de deputado provincial. E, polo tanto, vai a continuar sendo a figura clave para que o BNG continúe comando en praza na Deputación Provincial de Lugo. Os nacionalistas galegos teñen unha solución que a nós nos parece ben sinxela, a de afastarse totalmente de todo o relacionado co señor Tomé e, polo tanto, abandonar os seus postos e as súas responsabilidades na Deputación Provincial, ao menos no seu goberno, xa que para continuar gobernando sigue sendo imprescindible contar co respaldo dun presunto acosador sexual. E, polo tanto, basta xa de tanta demagoxia por parte do BNG e pedimos que, por unha vez, tomen unha decisión sensata, unha decisión coherente, que poña de manifesto que realmente defenden as mulleres e loitan por acabar coa violencia e o acoso machista. Abandonen o goberno da Deputación de Lugo e pidan con seriedade e con rigor que o señor Tomé abandone todas as súas responsabilidades políticas. E, por último, quixera facer unha pregunta, ou máis ben unha reflexión ao aire. Onde están? Onde se esconden todos esos colectivos feministas tan reivindicativos que organizan manifestacións e concentracións cando o acusado ou o presunto acosador é dunha cor política allea ao nacionalismo ou ao socialismo ou das dúas ideoloxías máis próximas? Porque estamos á espera de que se pronuncien e fan unha mínima declaración de condena dos feitos protagonizados polo señor Tomé. Nós estamos acostumbrados a que para estes grupos vinculados ao nacionalismo e ao socialismo as mulleres non son todas iguais. Depende da cor política que estén arrimadas ou depende do carné político que teña o presunto acosador. A nós non nos parece que sexan boas razóns para establecer distincións. Así que esperamos que pronto se manifesten públicamente rexeitando este tipo de actitudes e eu tamén agardo que se chega ao extremo de que queiran convocar unha manifestación ou unha concentración, polo menos esta vez a convoquen diante da sede do partido adecuado. Non vai a ser que lles pase como habitualmente. E pola miña banda, máis nada, poñerme a vosa disposición por se considerades necesaria algunha precisión ou facer algunha pregunta sobre este ou calquera outro tema. Mire, Ana Pontón é unha auténtica especialista do escapismo político. Está moi ben que lle pida explicacións ao PSOE sobre cal era o coñecemento que tiñan destas actitudes nos gobernos do señor Tomé. Como se non formaran parte deses gobernos. Así que permítame que eu lle faga a mesma pregunta á señora Pontón que ela lle fai aos socios de goberno. Non tiña coñecemento de ninguna destas cuestións? É certamente sorprendente. En todo caso, eu quero recordarlle que hai diferencias máis que sustanciais entre os casos que vostede me plantexa, porque nun hai unha persoa que formula unha denuncia relacionada con un ámbito estrictamente persoal e privado da súa vida que nada ten que ver coas institucións. O Partido Popular, no momento que un xuiz tomou a primeira decisión sobre esa cuestión, pois como pudo comprobar todo o mundo, o que se fixo foi apartar totalmente das responsabilidades públicas a esa persoa. Aquí estamos falando xunto do contrario. Estamos falando de acoso no ámbito das institucións públicas. Estamos falando de que aqueles que tiñan que protexer as víctimas, aqueles que tiñan que ter tomado decisións, por exemplo, a de levar estas denuncias ante a xustiza,
non o fixeron. E, según informacións que aparecen publicadas hoxe mesmo, incluso optaron polo contrario, por intentar convencer as víctimas de que non tiñan que denunciar. Polo tanto, sinceramente, me parece que non está neste momento a esquerda galega para dar leccións en materia de protección de víctimas do acoso. Eu o que lles aconsellería é un pouco máis de reflexión, un bastante máis de prudencia e, sobre todo, un pouco de consecuencia á hora de tomar as decisións que non están tomando. Algúna outra cuestión? Non hai nada máis? Pois nada, moitas gracias e supoño que nos veremos no próximo pleno da semana que ven.